Ímonos a Ribeira, está connosco que vai a ser o futuro alcalde de Ribeira despois dese pacto, dese acordo tripartito entre o BNG, o Partido Barbanza Independente e o PSDG-PSOE. Luís Pérez Barral vai a ser o novo alcalde de Ribeira. Hola Luís, moi bo día. Hola, bos días. Bueno, chegaron a bo porto, non? Todas as negociacións. Así é, estivemos traballando nas últimas semanas de maneira discreta, de maneira colaborativa, non? Cos grupos que asinamos ese acordo de goberno, efectivamente chegaron a bo porto en prol da veciñanza de Ribeira. Hai un acordo, bueno, que onte facíades o acto público e afirma neste caso do mismo, e que recollía dúas cuestións. Primeiro, un acordo programático, non? De liñas a seguir dende que mañá tome posesión a nova corporación municipal pase este tripartito, digamos, a gobernar, e logo un reparto de áreas que quedou bastante claro. Non sei, falo por partes, no acordo programático se houbo moitas diferencias. Non, absolutamente ningunha. No acordo programático centrámonos a falar das políticas que nos unen, non? Do que queremos facer para a Ribeira. Cuestións tan básicas como realizar uns orzamentos que respondan ás necesidades da xente e que deixen atrás pois anos de dispendio en grandes obras que sempre encarecen o seu prezo. Ou cuestións fundamentais, non? Como materializar ese polígono industrial que tanta falta fai en Ribeira. Ou, por exemplo, mellorar actuacións tan básicas para o benestar da poboación como dotar de saneamento ou auga potable as vivendas que ainda non teñen ou mellorar o mantemento e a limpeza dos espazos públicos. Por lo tanto, son cuestións que nos unen a todos os grupos e nas que queremos traballar. Sí, son máis ou menos, non, digamos, ese acordo programático, esas primeiras líneas de traballo, creo que son 10 ou 11 puntos, entre eles o que acabas neste caso de mencionar. Entendo que por aí se comeza, non? Sobre todo o primeiro punto é o tema dos presupostos. Creo que Ribeira leva 2 anos, non? Seguidos prorrogados os presupostos. Sí, o primeiro punto que nos ocupou foi a elaboración deses orzamentos, non? Que queremos poñernos a traballar tan pronto cheguemos ao Concello para que Ribeira dispoña duns orzamentos actualizados e que respondan realmente ás demandas da poboación, non? Ribeira, por caprichos do goberno actual en funcións do Partido Popular, pois ten uns orzamentos desfasados que non respondían a esas necesidades que a xente nos demandaba e por iso está sen orzamentos, non? Porque tamén hai un grupo do Partido Popular que non soubo dialogar e chegar a entendementos co resto das forzas políticas. Ben, e despois dentro do reparto de áreas as eleccións fixaban o BNG como a lista máis votada pero con 5 edís, igual que os independentes de Barbanza, un edil en este caso PSDG-PSOE, digamos que repartir esas áreas nos 5 membros da corporación do BNG, 5 do PBBI ou un do PSOE. Todos, digamos, os concelleiros e concelleiras van a ter responsabilidades no goberno. Efectivamente, aquí necesitamos xente que dé ao mellor de si mesma para poder sacar a Ribeira dese letargo, non? Que asumiu por parte do Partido Popular. Entendemos que todos e todas temos que ter áreas designadas para poder traballar e levar adiante os proxectos necesarios. En ese sentido, pois sentámonos a falar cos forzas que asinamos este acordo de goberno para facer un reparto equitativo e, sobre todo, tamén atendendo os perfis profesionais de cada persoa, non? Designándolle aquelas áreas nas que pode dar o mellor de si mesmo para avanzar. O sea, non foi, digamos, o reparto foi en función precisamente das características dos concelleiros e das concelleiras? Sí, foi unha cuestión que tivemos en conta. Por características profesionais, me refiro, non? Características profesionais, de experiencia de goberno ou experiencia profesional a hora de levar de diferentes áreas, non? Por exemplo, vamos a ter un concelleiro que teña unha interlocución directa co sector do mar, que é precisamente membro do Cabildo da Confraría de Aguiño, non? Vamos a ter unha persoa que leve a área económica que precisamente o seu perfil profesional é de levar esa área nun concello. E despois vamos a ter xente que se implicou social e institucionalmente en moitas batallas e sabemos que van a dar o mellor de si mesmas para sacar a Ribeira dese letargo, non? Queremos facer unha Ribeira diferente e con esta estrutura de goberno creo que llevamos a dar resposta a moitas demandas da poboación. E o alcalde directamente que vai a levar, Luís? Pois a alcaldía Entendo que levaría política lingüística.
Sí, política lingüística é unha área transversal, non, a todo o goberno, que Sí. queremos darlle esa transversalidade poñendo en alcaldía, pero tamén imos levar cuestións nas que levamos traballando nos últimos anos, non, proxectos urbanísticos e de mobilidade. Vai a levar tamén policía local e persoal, porque é unha área que normalmente xa leva a alcaldía. Ben, preocupado por algún tema, algunha cuestión nestos momentos, ti como futuro próximo alcalde de Ribeira falas de cuestións de seguridade. Estamos vendo que todos os fins de semana hai algunha que outra liorta, non? Sí, desgrazadamente temos que ver como se suceden as novas, non, da falta de seguridade en Ribeira. É algo que realmente nos preocupa e queremos dotar pois a policía local dos medios tanto persoais como materiais necesarios para que fagan o seu traballo de maneira correcta, non? En ese sentido tamén imos pelexar para que a comisaría da policía pois teña tamén os efectivos suficientes que necesita. E máis alá diso, pois tamén queremos desenvolver programas de ocio alternativo, de traballar tamén con outro tipo de colectivos para minimizar esa afección que está habendo de adiccións, non, que hai pois entre certa parte da poboación, e creo que é importante tamén pois traballar na raíz do problema. O pacto está claro, onte se amosaba, non? Se facía neste caso público, os puntos que antes falábamos do acordo programático, o reparto neste caso das áreas de goberno, as responsabilidades de cada concelleiro e cada concelleira. Luís Pérez Barralo aí a ser alcalde de Ribeira os próximos 4 anos? Sí, esa foi a vontade coa que asinamos este acordo de goberno, un goberno estable que dure 4 anos e que antepoña os intereses da veciñanza de Ribeira por riba de calquera sigla política. Ben, mañá se toma posesión as novas corporacións municipais, pero hai unha particularidade en Ribeira, outros concellos, sobre todo da zona do Barbanza, que están adscritos á Junta Electoral da zona de Noia, que por unha reclamación do PSDG-PSOE, mañá se toma posesión, digamos, da acta de concelleiro, pero non salen elexidos os alcaldes e as alcaldesas, non? Sí, efectivamente, hai unha reclamación do Partido Socialista para un reconto dos votos nulos e por temas de prazos pois non vamos a poder constituir esas corporacións municipais até o próximo 7 de xullo. Unhas cuestións legais das que non podemos pois máis que respetar esas decisións que tomou a Xunta Electoral e teremos que agardar ao próximo 7 de xullo. O próximo 7 de xullo, non? Aí, digamos, un retraso e eso afecta a Ribeira, bueno, a todos os concellos da zona electoral, neste caso da Xunta Electoral de Noia. Quería preguntarche, xa por último, Luís, o último movimento que se generou no actual alcalde en funcións, Manuel Ruiz Rivas, de botarse a un lado para poder abrir unha vía de negociación, entendo, co PPPI, para que non fora el o alcalde. Que che pareceu? Que vos pareceu, entendo, ao novo goberno tripartito de Ribeira? Pois unha medida a desesperada, non? Vemos que o actual alcalde en funcións de Ribeira, do Partido Popular, Manuel Ruiz, pois estivo nos últimos anos ignorando o sentir da maior parte da poboación que nestas eleccións municipais lles dixo que non querían seguir apostando por esas mesmas políticas de seguir cara adiante sen escoitar absolutamente a ninguén, non? Realmente o Partido Popular non quixo escoitar o sentir da poboación, pero que tampouco nos quixo escoitar a moitos dos grupos da corporación en innumerables plenos nos que lle facíamos propostas en positivo para Ribeira e a única resposta que recibíamos por parte do goberno local era o rexeitamento, non? Ese movimento, pois, a mí non me extrañou, porque realmente sabíamos que como perderon as eleccións, Manuel Ruiz non ia a continuar na Corporación Municipal de Ribeira, non? Agora ben, danlle ese retiro no Senado, non? Que parece que xa se está convertendo nesa cámara na que os alcaldes van facer o seu retiro do ouro. O único que espero é que poida traballar para mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas de Ribeira e tamén dos galegos e galegas desde esa cámara territorial. Entendo que terás que reunirte con él, non? Para cuestións do traspaso de goberno e demais. Hai xa unha data fixada ou empezaron algún tipo de conversa ou todavía non? Sí, tivemos un contacto formal esta semana
a próxima semana pedirei xa tamén unha nova reunión para facer ese traspaso de poderes e que se poida realizar da maneira máis cordial posible, non? Se algo destacou a miña persoa nestes últimos 4 anos foi porque sempre fui un dialogante e aberto a calquera tipo de suxestión e de entendemento, non? Nese sentido non temos ningún tipo de problema a hora de falar e creo que son unha persoa accesible e vou seguir sendo así. Moi ben, pois Luís Pérez Barral, o novo alcalde de Ribeira nuns días, gracias por este tempo e xa falaremos, lóxicamente, que a toma de posesión, non? Que estar ao frente xa, neste caso do goberno da alcaldía de Ribeira, de como van, digamos, os primeiros pasos de mandato. Gracias por estar connosco, Luís, unha aperta, bo día. Moitísimas grazas, unha aperta.